O que sabedes do virus deste COVID-19 que temos en Ribe, que nos ten a todos encerrados na casa, é real? Toda a información que temos sobre o virus é realmente o que no mundo, o que o virus é? Ou as imaxes que nos formamos cando nos encerraron aquí nas nosas casas dicíndonos que era gripe, que casi non nos parecía como moi real, que pudera ser algo así, e sin embargo estamos todos encerrados e moi asustados. A imaxen que temos agora mesmo do que sucede é a verdade? Ou era verdade o que sabíamos, o que creíamos saber hai un mes ou casi 2 meses? O que Platón, no século IV e V antes de Cristo, na Grecia clásica se plantexa nos seus libros, o que se chama o dualismo ontolóxico, é basicamente unha resposta a esa pregunta. Que é o real? Que é o que realmente sabemos? E que sabemos é de verdade, verdade? Vale, hai unha peli que se chama Matrix, un clásico da ciencia ficción de finais do século pasado, século XX, na que se plantea unha dúbida. Vamos a ver un corte para introducirnos na película na que nos plantea unha dúbida moi interesante. Para o protagonista deste corte, os humanos somos o virus da Terra, o virus do noso planeta. Mirad. Un virus. Los humanos son una enfermedad. Son el cáncer de este planeta, son una plaga. Y nosotros somos la única cura. Vale, o protagonista do corte do vídeo que acabamos de ver é un antivirus do sistema que na película se chama Matrix. Un pouco difícil de ver se non vichedes todavía a película, eu vos la recomendo. O argumento básico de Matrix, esta película de 1999, tedes aí a ficha técnica por si vos interesa, é que, basicamente, todos os humanos vivimos unha realidade tras unha guerra contra as máquinas e vivimos unha realidade xenerada por esas máquinas, ata tal punto de que todo o que vemos, toda a realidade que percibimos, todo o que sentimos, é produto dunha cousa que as máquinas crearon e que se chamaba Matrix. Difícil de entender, pero a historia, o argumento fundamental é de un protagonista que se chama Neo, interpretado por Keanu Reeves, e que de alguna maneira Neo sinte olle falar de Matrix, é un programador informático nunha empresa de seguros moi aburrido, moi triste, moi gris, e el sinte que a vida que vive non é suficiente. Olle falar de Matrix, ele se dedica a facer traballos extra fora do seu traballo na compañía de seguros e como de contrabando, de información, pero sempre quiso saber o que era Matrix, ata que nun momento determinado, en unha escena da película, vemos que lle ofrecen a posibilidade, lle ofrece un personaxe que interpreta a Morfeo, o deus do sono, é o nome deste personaxe, e ofrece 2 píldoras para que decida se quere saber a verdade, a verdadeira realidade ou non. E di, pero unha vez que a saibas, non tedes volver atrás, porque a verdadeira realidade que te vamos a mostrar cambiará no todo. Vamos a ver esta escena. Si tomas la píldora azul, termina la historia. Despiertas en tu cama y crees lo que tú quieras creer. Con la roja te quedas en el país de las maravillas. Y te mostraré a dónde llega el agujero del conejo. Recuerda, yo solo te ofrezco la verdad, nada más. Morfeo lle acaba de ofrecer a Neo as 2 píldoras e lle di, elises unha e volves á tua vida normal, a vida que levas, gris, pero é túa, ou elises a outra e entón vas a comprender a realidade. Vamos a deternos un momento e falar un pouco da filosofía de Platón. Platón, este filósofo do século IV e V antes de Cristo, na Atenas, plantea o que se chama o dualismo ontolóxico. Hai para Platón 2 realidades, nas que unha, a realidade do que chama o mundo intelisible, na que a alma humana unha vez habitou, está nas definicións perfectas, a verdade de verdade, a verdade verdadeira, por así decirlo, onde están as definicións das cousas. Por exemplo, a verdadeira definición do que é unha árbore. E logo estaría unha segunda realidade, que é o corpo e onde vivimos os seres humanos, a caverna, que sería unha copia da realidade anterior. Por iso se chama dualismo ontolóxico a súa filosofía.
O que Platón ven a decir é que a árbore material que temos aquí no mundo noso, o noso corpo, o propio ser humano, é unha copia da idea de árbore que existe no mundo das ideas. Para Platón hai dúas realidades. E o mundo no que viven os seres humanos é un mundo donde a alma se integrou no corpo e ao juntarse co corpo, que viña a alma do mundo ideal, a alma olvidou todo. Para verdadeiramente coñecer o mundo, temos que recordar, mediante a nosa alma, recordando o mundo das ideas, recordar o mundo de verdade, o mundo das ideas, onde están as definicións universais das cousas. Platón, no seu libro A República, nos conta un conto, un mito, para tratar de simplificar a súa teoría do dualismo ontolóxico, para tratar de explicarla mellor. Nesta teoría di que os seres humanos vivimos nunha caverna, encadenados dende que nacemos, e mirando hacia o fondo oscuro da caverna. Detrás de nós, sin que nos o sepamos, hai unha especie de zoa elevada pola que pasan obxetos levados por persoas que deixan unha sombra, porque hai un lume ao final da caverna no que se proxecta nesa parte final da caverna as sombras dos obxetos. O mundo da caverna é o mundo do corpo humano, é o mundo no que vivimos os humanos, de tal xeito que as proxeccións, as sombras do final da caverna, como esta representación que tedes aquí proxectada, serían de alguna maneira copias imperfectas, porque só son sombras oscuras, claroscuras, da realidade. Do mesmo xeito que para Platón, a árbore e nós mesmos somos unha copia da idea de árbore, da idea de home que existe no mundo das ideas, e que de alguna maneira todo o que é material, que non é ideal, é unha copia dese outro mundo. O mito da caverna é o resumen da filosofía platónica que tivo un montón de reinterpretacións, entre elas a película Matrix. Vale, volvendo a Matrix, no argumento da película vemos que o corpo dos seres humanos se convertiu para as máquinas, despois dunha guerra devastadora entre homens e máquinas, entre homens e ordenadores, se convertiu na batería do sistema da electricidade que alimenta os ordenadores. De algún xeito, os ordenadores se deron conta de que o planeta non tería posibilidades de supervivencia se seguían os humanos vivindo, e nos convertiron en plantacións, é dicir, nos cultivan aos seres humanos. Os seres humanos estamos, cada corpo noso está posto nunha especie de vaina, con unha serie de líquidos, e está enganchado por unhas conexións que temos na parte de atrás do noso cráneo a un sistema que se chama Matrix, porque as máquinas se deron conta de que para producir ben a electricidade durante un montón de anos, se non nos tenían de alguna maneira atontados, tranquilos, con unha realidade ficticia que é a que está programada nas nosas cabezas con esas conexiones e nos conecta uns con outros, nos programan unha realidade que é a que vemos, a que creemos vivir. Pero o noso corpo, que é o que é real, está metido en unhas vainas donde as máquinas nos extraen a electricidade e de algún xeito Matrix é un sistema neuronal que nos permite vivir a todos esos corpos tranquilos sin darnos conta de cal é a realidade. De tal xeito que, de algún modo, os seres humanos son, de un modo directo, a batería do sistema, a batería do mundo. Veamos como son esos campos e como é a realidade real na que vive Neo. El destino parece que siempre actúa con cierta ironía. El cuerpo humano genera más bioelectricidad que una batería de 120 voltios y más de 250.000 UCBS de calor corporal. Combinados con una forma de fusión, las máquinas encontraron toda la energía que necesitaban. Existen campos, Neo, campos sin fin, donde ya no nace ningún ser humano. Nos cultivan. Durante mucho tiempo yo no lo creí. Y vi los campos con mis propios ojos. Los vi licuar a los muertos para alimentar vía intravenosa a los vivos. Se pensades un pouquiño, todo o que sabemos da realidade, todo o que sabemos, por exemplo, do coronavirus, ou de como é o goberno, ou de como é realmente a posición ao goberno casado, como é realmente
o señor que nos goberna, Pedro Sánchez, é todo a través dos medios de comunicación. O que se soe chamar a caverna mediática é esa idea de que a nosa realidade é percibida a través de pantallas. Hoxe en día, neste confinamento, todo o que sabemos lo sabemos a través dos ordenadores, imágenes que están de algún xeito seleccionadas para transmitirnos unha parte ou para convencernos de que o que nos mostran é a realidade, cando a mellor é unha selección de quen fixo esa composición de imágenes. A caverna mediática sería o equivalente á caverna do que fala o dualismo platónico de Platón, o dualismo ontolóxico de Platón. ¿Esto no es la realidad? ¿Qué es real? ¿Podrías definir real? Si te refieres a lo que puedes sentir, puedes oler, puedes probar y ver, real son simples señales eléctricas que interpreta tu cerebro. Y este es el mundo que conoces. El mundo como era a finales del siglo XX. Ahora existe solo como parte de una simulación neurointeractiva que llamamos Matrix. Has vivido en un mundo de sueños, Neo. Unha vez que liberan a Neo ao seu corpo desa vaina onde era un productor de electricidade para os ordenadores, Morfeo lle explica claramente en que consiste Matrix, que no fondo non é nada máis que unha conexión neuronal para manter os corpos humanos tranquilos e producir mellor electricidade. Veamos. Y estando ahí, viendo la pura y horrible precisión, pude darme cuenta de la obvia verdad. ¿Qué es Matrix? Control. Matrix es un mundo de sueños computarizados, hecho para tenernos controlados. Matrix, por un lado, nos plantea unha distopía, unha interconexión neuronal entre os cerebros dos corpos dos seres humanos que de alguna maneira sirven esta ficción da película, nesta distopía, para alimentar e dar electricidade aos ordenadores, posto que hubo unha guerra mundial, as nubes da guerra atómica impediron a produción e a recepción de luz eléctrica e os corpos humanos son as pilas, as baterías cos que se alimenta o sistema. De alguna maneira, Matrix representa a imaxen que temos do mundo, os seres humanos, nesta ficción, coa que as máquinas nos manteñen tranquilos e nos ocultan a realidade. E a realidade é que somos baterías, simplemente como os productores de electricidade do sistema. En que ten que ver isto co dualismo de Platón? Bueno, Platón nos plantea que a maior parte da nosa vida simplemente é unha vida basada na corporalidade, vivimos na caverna e non nos damos conta de que somos unha copia do mundo de verdade que é o mundo das ideas. O coñecemento verdadeiro para Platón é buscar, recordar o verdadeiro mundo das ideas, non as cousas que podemos tocar coas mans, non as cousas que podemos oler, ou ver ou sentir cos sentidos, posto que o verdadeiro coñecemento é a volta da nosa razón, da nosa alma, ao mundo das ideas, de tal xeito que o mundo intelisible, de alguna maneira, sería un mundo máis alá deste, máis alá o mundo verdadeiro no que vivimos, máis alá no mundo no que vivimos, porque o mundo da caverna, o mundo no que estamos, é un mundo moi parcial, non completo. A verdadeira realidade é o mundo da alma. De algún xeito, se temos Matrix frente á realidade das máquinas que nos explotan, en Platón teríamos o corpo e a nosa alma. A verdadeira realidade sería a realidade do mundo intelisible, o mundo do coñecemento, o mundo da ciencia, o mundo da alma, en definitiva. Ola, parece que a partir de agora a nosa realidade é unha realidade con máscara. A realidade anterior, a realidade que coñecíamos, desapareceu. A realidade anterior nos parecerá irreal despois do coronavirus. Un pouco esta idea é que está tanto na película de Matrix como no dualismo ontolóxico. Vivimos por un lado no que nos contan os medios de comunicación, o que se chama a caverna mediática, que de algún xeito, para moitos filósofos como Marx, nos mantén tranquilos sin que protestemos e realmente comprendamos a realidade. Platón non afirma eso, pero sí afirma que a maior parte dos seres humanos, todos os seres humanos, vivimos coñecendo o mundo a través dos sentidos e non a través da nosa razón.
que é a porta de entrada ao mundo das ideas. De algún xeito, a realidade na que vivimos, tanto para Matrix como para Platón, é irreal, porque a verdadeira realidade para Platón, o mundo das ideas, e en Matrix, o mundo de ser unha batería para o sistema dos ordenadores, son irreales. Ti que pensas? Somos realmente un virus para o planeta? Bueno, hai datos para pensar que sí. O mellor o bo desta historia non somos nós, sino o coronavirus, que limpiaría de humanos o planeta para poder sobrevivir. Esperemos que non, posto que somos humanos e non queremos eso. Pero a caverna de Platón e Matrix teñen unha clara relación que espero que vos servira para entender o mundo no que vivimos. Un mundo con mascarilla.